actual, la segunda evaluación de este curso, trabajamos el texto expositivo informativo. Nos tuvimos que realizar una labor de investigación sobre la toponimia de la ciudad de La Coruña, especialmente concretada en los poemarios, en concreto, publicada en el año 2004, El Papagayo en el 2006, la escritora escritora coruñesa Luisa Villalta. Objetivo foi que a rapaza pescudase na importancia dos nomes de lugar da súa cidade, a súa orixe, a deturpación de nomes xenuinamente galego e a desaparición de edificios e barrios emblemáticos da nosa urbe. Unha vez procurada toda a información, os grupos expuxeron os seus traballos co objetivo de achegar datos curiosos, desenvolver o pensamento crítico a principal área de Luisa Villalta e, por suposto, poñer en práctica as destrezas da oratoria. Moitas grazas. Pois nós somos Iria López e Alba García, hoxe en representación da clase de primeiro de bacharelato B, imos presentar un dos traballos de investigación sobre a toponimia presente na obra de Luisa Villalta. Concretamente, nos investigamos a estación de trens de San Cristóbal, a estación de aquí, da Coruña. Como está presente nos versos de Villalta, pero antes de entrar no tema en profundidade, gustaríanos mencionar e ter presente a situación que viviu Galicia ao longo do tempo con respecto ás liñas férreas. É que Galicia sempre sufriu unha marxinación e discriminación por parte do resto de Castela, manténdonos prácticamente aislados e incomunicados co resto da península, sen camiños de ferro de ningún tipo ata prácticamente 1885. Isto foi obxecto de demanda para o poeta social Curros Enrique. Deste xeito, os camiños de ferro xa ocupaban lugar na poesía antes que nos versos de Luisa Villalta, pero tiña unha intencionalidade diferente. Mentre que Curros Enrique denunciaba esta situación, Luisa Villalta fala da estación de trens cun ton agarimoso hacia a cidade. Como xa vimos, a súa extensa obra escrita destacaron os seus poemas, as súas obras de teatro, a súa narrativa e algunhas obras colectivas. Algunhas destas obras foron publicadas de maneira póstuma. É o caso do libro recoñecido como En Concreto. Un libro poético no que rinde homenaxe á cidade da Coruña, do que xa leu un extracto a nosa profesora Teresa. E gañou o premio Espiral Mayor, conseguindo así a súa publicación nesta editorial. No libro nomea distintas sensacións relacionadas con partes da cidade. Ela sentía un amor inmenso pola súa cidade natal, polos seus barrios, polas súas xentes, o expresaba a través da poesía. Ademais, tamén nomea e fai referencia a distintos elementos e zonas concretas da cidade da Coruña. Entre estas mencións atopamos a súa Casa da Falperra, o vento característico da cidade, o mar, a patria do Orzán, o barrio do Papagayo, algúns barrios, a música das rúas e a estación de trens de San Cristóbal. Deste lugar escribe o seu poema A Estación, que di o seguinte. A Estación. Onda nos nunca pasan os trens, só chegan ou parten. Por iso tamén somos nos a nosa última estación, o noso amor definitivo. Así podemos marchar no único sentido posible ou esperar o abado dos viaxeiros para sentirnos expandidos nas miradas extrañas que chegan arrastrando as bambalinas do mundo. Onde nos non hai nunca outro destino que ser un anónimo fin ou un glorioso comezo. Máis alá soamente o mar e a incertidumbre da luz, o extremo, o abismo, o espello detido en nos. Como podemos observar neste poema, ademais de facer referencia á estación de trens, que foi un gran logro para a cidade, para Galicia, expresa diversos sentimentos cada cidade de maneira simbólica, non? Nel di que pola Coruña non pasan os trens, soamente chegan ou parten. E isto ten un dobre significado. Nun sentido literal, xa que a Coruña está situada xeográficamente ao noroeste peninsular, non é un lugar de paso, de tránsito entre dúas poblacións, é un lugar ao que se quere visitar, tense que ir a propósito.
E ademais tamén ten un sentido simbólico, facendo referencia a que a Coruña é a última estación para todos aqueles que a consideran un fogar. Pero ademais tamén un glorioso comezo para aqueles afortunados que deciden vir a nosa fermosa cidade en busca de múltiples infinidas posibilidades. A continuación dou paso a miña compañeira Iria, que vai falar máis profundidade da estación. A estación de San Cristóbal é unha pequena estación de tren situada na Coruña. Está localizada na Avenida Ferrocarril 2, xunto á Ronda do Outeiro. Comunica a cidade con distintas cercanías e outras comunidades autónomas. Foi ampliada e arranxada varias veces durante, bueno, despois da súa construcción, e a estación está construída en granito, ferro e aceiro e ten un aspecto forte e austero debido polos seus materiais e polas liñas verticais coas que foi construída. Ademais, ten unha simetría clara, pero que é rachada por unha torre do reloxo. E, ademais, no seu interior conta cunha estructura metálica no teito. Os seus 33 metros de ancho fan posible que teña 4 plataformas, as que acceden 6 vías. Todo isto está, bueno, ademais de todo isto, conta cun amplo vestíbulo, sala de espera, puntos de información, cafetería, libraría e aparcadoiro, entre outras cousas. Pasando á historia da estación, esta rematouse de construir no 1935. O enxeñeiro encargado